A Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra denuncia o presidente de Ence. O colectivo decidiu acudir ao xulgado de Garda tras as últimas declaracións de Ignacio de Colmenares. Nelas alertábase dunha posible situación de perigosidade na fábrica de Lourizán. Que tal, saudos? A PDR asegura que hai dous motivos para levar a cabo esta denuncia. Por unha banda, o feito de tentar chantaxear a un alto cargo do goberno e por outra, por permitir que a fábrica continúe traballando, poñendo en risco, din, a saúde dos traballadores e veciños. Dentro duns minutos falamos do futuro de Ence. Agora os titulares. A semana que ven arrancará a campaña de vacinación para os galegos de entre 50 e 55 anos. Galicia vai recibir a finais desta semana 30.000 novas doses de AstraZeneca. Sanidade vai facer mañá pasado un cribado a uns 2.200 veciños de Porto do Son. Coas probas preténdese frear o incremento de contaxios na localidade. O BNG de Vilagarcía insiste na retirada da simboloxía franquista que aínda queda na cidade. Esta mañá despregaron unha pancarta sobre a cruz falanxista da igrexa de Santa Eulalia. Indignación en Poio por un novo caso de maltrato animal. Unha voluntaria da canceira municipal localizou unha gata abandonada dentro dunha caixa pechada con cinta. Noia Histórica presenta a campaña Bye Bye Rebaixas. A iniciativa comercial que substitúe a Feira do Comercio vai se desenvolver de venres a domingo. En ela van participar preto de 30 comercios. Pois comezamos as novas falando do coronavirus. A semana que ven vai arrancar a campaña de vacinación para os galegos de entre 50 e 55 anos. Segundo lle indicou o Ministerio de Sanidade e a Xunta, Galicia vai recibir a finais desta mesma semana 30.000 novas doses de AstraZeneca, unha vacina recomendada para os menores de 55. Vamos a utilizar todas as vacinas disponibles e vamos a seguir simultaneando os maiores de 80 e os colectivos especificados previamente, pero xa a próxima semana, creo, podemos empezar os galegos entre 50 e 55 anos para utilizar o 100% da capacidade que temos a disposición de vacunas AstraZeneca e, por lo tanto, empezar a utilizalas de forma inmediata. E agora imos cos datos. Continúa mellorando a situación sanitaria en Pontevedra e o Salnés. Esta área conta hoxe con 632 casos activos, son 51 menos ca onte. Ademais, nas últimas horas, o Sergas contabilizou 69 altas médicas e tan só 18 novos contaxios. E en canto ás hospitalizacións, segue baixando a presión asistencial. Esta área conta hoxe con 43 pacientes ingresados, 7 menos ca onte. Deles, 32 atópanse en planta, 27 no Montecelo e 5 no Hospital do Salnés. A situación na UCI permanece estable con 11 persoas ingresadas. A peor nova de hoxe é que a COVID volve deixar unha nova vítima mortal. Trátase dun home de 80 anos que estaba ingresado no Hospital do Salnés e que presentaba patoloxías previas. Con el son xa 156 as persoas que perderon a vida polo coronavirus dende o inicio da pandemia nesta área sanitaria. En canto aos datos por concellos, Pontevedra contabiliza hoxe 143 casos activos, son 10 menos ca onte. Poio rexistra un aumento dun positivo e ten agora mesmo 38 contaxios e seguen baixando pola contra en Vilagarcía. Hoxe quedan con 63, en Sanxenxo hai 35, 2 menos ca onte, e en Cambados hai un máis, acadando os 38. E os casos activos por coronavirus na área sanitaria de Santiago e o Barbanza seguen a baixa. Hoxe contabilízanse 469, medio cento menos ca onte. Menos significativa é a baixada de pacientes ingresados nos hospitais. Hoxe son 44, son un máis ca onte. Baixa tamén en os pacientes ingresados en cuidados intensivos, situándose hoxe nos 14. Por concellos, Ribeira e Porto do Son seguen a ser os dous municipios que presentan os peores rexistros. Ribeira baixa un positivo con respecto á xornada de onte e queda con 21. Porto do Son mantén a mesma cifra de onte, 16 casos activos. Polo que respecta ao resto de concellos desta área sanitaria, as cifras continúan a baixa, entre 1 e 9 casos activos por COVID nas últimas 2 semanas. Pois precisamente o incremento do número de casos activos experimentados en Porto do Son nos últimos días foi unha das razóns que levou a Consellería de Sanidade a atender a solicitude do Concello e anunciar un cribado. Vaise facer a unhas 2.200 persoas nunha franxa de idade de entre os 31 e os 50 anos. Vaise levar a cabo mañá e pasado no Hospital do Barbanza e as citas vanse facer a través de SMS, onde se lles indicará a hora e o lugar no que está previsto que se lles practique esa
esa proba. Dende o Concello sonense, tamén dende o Sergas, fan unha chamada á veciñanza a asistir a este cribado, respectando a hora e a data da cita, xa que esta é a mellor fórmula, din, para controlar o aumento no número de contaxios no municipio. Membros do Executivo boirense reuníronse esta mañá con representantes do sector hostaleiro do municipio para tratar as medidas nas que o goberno local está a traballar para facer fronte á situación derivada da COVID. Na reunión abordáronse as medidas que se recollen no plan de hostalaría segura da Consellería de Sanidade para a apertura dos locais e as medidas de seguridade como son o control da capacidade máxima permitida. No transcurso da reunión acordouse tamén presentar un escrito conxunto da AVE ao Concello á Consellería de Sanidade para a revisión dun dos puntos do dito plan, no relativo á colocación de mesas, para que se axuste mellor a capacidade máxima do local, deixando instalar un maior número de mesas, respetando sempre a capacidade máxima e a separación. Os membros do goberno local presentáronlle tamén aos representantes da hostalería as medidas económicas nas que está a traballar o Concello para promover a recuperación económica do municipio, que xiran ao redor de dúas liñas de actuación. Por unha banda, subvencións directas para os sectores máis afectados polas restriccións e pola outra un programa de bonos para potenciar o consumo no comercio local. Na xuntanza, os representantes dos hostaleiros tiveron tamén oportunidade de formularlle as súas dúbidas en canto ás restriccións e tamén de transmitirlle ao goberno local as necesidades e demandas do sector neste momento para seguir traballando de xeito conxunto pola recuperación económica do municipio. Bueno, máis alá da hostalaría, o sector do turismo agarda con expectación novidades de como vai ser este ano a Semana Santa, aínda coa incógnita de se abrirán ou non as comunidades. No camping Ría de Arosa, na Pobra, o ritmo de reservas é bastante alta, malia a situación que estamos a vivir. Confían en manter un nivel de ocupación do 80%. Aínda así, están a expensas de coñecer cales serán as restriccións de mobilidade que haberá decretadas para daquela. A menos dun mes para o inicio da Semana Santa, o ritmo de reservas no camping Ría de Arosa, na Pobra do Caramiñal, é bastante alto, a pesar da COVID. Dende a xerencia, móstranse optimistas de cara a esas datas. Nós, se non a cousa non empeora, en cuanto a reservas, temos un optimismo moderado. Está chamando xente, estánse facendo, non é o boom dos anos anteriores, pero sí estánse facendo reservas. Aínda así están a expensas de coñecer cales serán as restriccións de mobilidade que haberá decretadas para entón. Vamos a ver o que as disposicións novas que pon a Xunta de Galicia con respecto si se abre, si non se abre, si se fai a Semana Santa, si non se fai. Segundo el, a crise sanitaria si condicionou boa parte do ano. Aínda así os niveis de ocupación non foron de todo malos, por riba do 70%, grazas á fidelización do cliente nacional. Si notou unha baixa con respecto ao cliente estranxeiro. Aquí na playa de Cabío temos uns clientes moi fidelizados que xa levan, incluso hai algún que leva 40 anos en todo o camping, desde o ano 80. No outro camping, o camping ten moitísimos menos anos, pero que si é certo é que ca pandemia o turismo estranxeiro non veio o ano pasado, e supoño que este ano pois pasará 3/4 do mismo. Nin carné sanitario, nin nada desto pode motivar a que a xente veña como viña antes a disfrutar dun camping. De cara ao verán, Manuel Domingo Rodríguez móstrase esperanzado. Segundo el, valería a pena sacrificar uns días agora na Semana Santa e non condicionar todo o período estival. Na miña opinión é preferible perder 3 días da Semana Santa, non botarnos á calle todos, que pode ser outro boom de outra cuarta ola, entonces a partir de aí prepararnos de cara ao verán. En certa medida, dentro do sector turismo, os campings están a ser os menos afectados pola crise sanitaria, xa que son unha forma de aloxarse segura e con todas as comodidades, en plena natureza. Vía pola en portada, a Asociación pola Defensa da Ría denuncia o presidente de Ence. O colectivo pontevedrés decidiu acudir ao xulgado de Garda tras as últimas declaracións de Ignacio de Colmenares. Nelas alertábase dunha posible situación de perigosidade na fábrica de Lourizán. O presidente da PDR asegura que hai dous motivos para levar a cabo esta denuncia. Por unha banda, o feito de tentar chantaxear a un alto cargo do goberno e por outra, por permitir que a fábrica continúe traballando, poñendo así en risco, din, a saúde dos traballadores e dos veciños da
zona. Deste xeito, o colectivo dalle credibilidade ás palabras de Colmenares cando di que a caldeira de recuperación non cumpre cos mínimos exixibles de seguridade. Ademais, a APDR cree que é de suma gravidade que o presidente de ENCE, Colmenares, acuda ata 7 veces a reunirse co secretario do Estado para así intentar que se modifique un texto legal. En concreto, xa saben, o artigo 18 da Lei do Cambio Climático. Tamén falou hoxe da situación de ENCE a voceira nacional do BNG. Ana Pontón di que non hai lugar para a chantaxe e, como Lores, defende o traslado inmediato da pasteira. As propias declaracións do director o que veñen a decir é que ENCE é un perigo na ría e que o que temos que facer é trasladala canto antes, e canto menos tempo perdamos nese ámbito, mellor será para todos e todas, porque poderemos recuperar un espazo que é vital, non, para a transformación da cidade, para xenerar riqueza, emprego e outra actividade, e tamén para que ENCE poda iniciar ese traslado noutro punto do país. E eu creo que despois de tanto tempo o que teñen que facer é poñer en marcha o traslado e non seguir co intento de chantaxear, non, nin a sociedade pontevedresa nin aos gobernos, porque nunha democracia isto tampouco é admisible. Declaracións de Ana Pontón en Pontevedra, onde o BNG presentou o proxecto de rexeneración produtiva das rías galegas, un programa enmarcado no documento Xerar Futuro Galiza Next, que recolle as propostas dos nacionalistas para utilizar os fondos de recuperación europeos. A portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego achegouse hoxe ata Pontevedra para presentar o proxecto de rexeneración produtiva das rías. Unha iniciativa que conta cun investimento de máis de 1.000 millóns de euros e que está incluída no documento Xerar Futuro Galiza Next. Nel recollense as propostas dos nacionalistas para utilizar os fondos de recuperación europeos. Un proxecto de país que o que quere é recuperar un ecosistema único en Europa como son as nosas rías, que son non só un valor desde o punto de vista medioambiental, sino que é un dos motores que pode poñer en marcha a xeración de emprego e de riqueza. O proxecto de rexeneración produtiva das rías divídese en 3 piares. O primeiro é a recuperación ambiental, cun investimento de 950 millóns de euros. Esta proposta que presentamos hoxe recolle actuacións como recuperar todas as rías para acabar coas perdas do sector marisqueiro, ademais co que significa danar a imaxe deste ecosistema. En segundo lugar, completar toda a rede de saneamento e tamén modernizala. Creemos que todos os concellos o carón das rías deben de ter unha depuración integral das súas augas residuais. A liña da investigación científica con 60 millóns de euros e a da comercialización con 29 millóns completan o proxecto dos nacionalistas. A creación dunha sociedade público-privada para a promoción e comercialización do produto galego, con funcións como a elaboración dunha marca que identifique e poña en valor o produto das rías, controis de mercado que diferencien o produto autóctono ou de procedencia foránea e o seguimento da cadea de comercialización e promoción das denominacións de orixe. Centrándose no Concello de Pontevedra, Ana Pontón quiso resaltar 3 actuacións para as que irían destinados estes fondos: a descontaminación dos terreos da antiga fábrica del Nosa, os do espazo natural da Xunqueira de Alba e, por último, a recuperación ambiental dos terreos que ocupa ENCE. En total estamos falando de recuperar 1 millón de metros cadrados de dominio público marítimo terrestre en Pontevedra, o que suporía a recuperación dunha gran parte da costa e a maior transformación desta cidade despois do paso que se deu con todo o proceso de humanización. E os traballadores das residencias de maiores volven concentrarse na cidade de Pontevedra. Moitos deles están a vivir unha precariedade laboral, algo que lles leva a sobresaturación. Ademais, o persoal destes centros denuncia a falta de vacinación pola COVID nalgúns postos de traballo. Continúan as movilizacións dos traballadores de política social. O persoal das residencias volven saír á rúa para exixir mellores condicións laborais. Tanto o Sindicato de Comisións Obreiras como o de UGT aseguraron que a porcentaxe de interinidades nestes centros supera o 50%, o que provoca que moitas veces se traballe con efectivos mínimos.
Nos estamos atopando que agora que xa, digamos, empeza a solventarse o tema da pandemia, a prueba están os datos aí de vacunación e todos nos residentes e de casos que hai, pois se lle están denegando permisos que agora sí terían dereito como calquer traballador. Non lle están compensando nin os sábados nin os domingos, non lle dan en determinados departamentos, non lle dan nin os asuntos propios para poder descansar un pouco. Os sindicatos denuncian tamén a falta de vacinación anti-Covid nalgúns postos de traballo. De feito, nesta residencia de Campolongo aseguran que hai traballadores que aínda non recibiron as 2 doses. A pesar do que se está dicindo, existen centros, residencias públicas, xa non falamos das privadas, que tamén, pero aquí estamos cas públicas, que hai traballadores que están sin vacunar aínda mismo. É dicir, por exemplo, en Redondela o 25% da plantilla está sin vacunar. Aquí concretamente hai traballadores sin vacunar, en Marín hai traballadores sin vacunar, na Estrada hai traballadores sin vacunar. É dicir, falamos da provincia de Pontevedra e creo que é fundamental que se vacunen canto antes. Os traballadores das residencias continuarán manifestándose cada xoves ata conseguir o seu obxectivo, que os conselleiros de Política Social e de Facenda atendan as súas demandas. Suma Ribeira vén de presentar un escrito no Concello para que o Executivo local faga público a identidade das preto de 400 empresas que resultaron beneficiarias das axudas do Plan PEL Reactiva da Deputación da Coruña. Dende a formación entenden que só así se garantiría a transparencia, o acceso á información pública e o bo goberno. As axudas supuxeron unha inxección económica dun 600.000 euros protecido empresarial de Ribeira. Dese total, o Concello chegou 225.000 euros, mentres que a contía restante foi asumida pola Administración provincial. Indignación en Poio por un novo caso de maltrato animal. Unha voluntaria da canceira municipal localizou unha gata abandonada dentro dunha caixa pechada con cinta. Falamos deste asunto de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. De novo con vostedes nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. O BNG de Vilagarcía insiste na retirada da simboloxía franquista que aínda queda na cidade. Os nacionalistas despregaron esta mañá unha pancarta sobre a cruz falanxista da Igrexa de Santa Eulalia. A Igrexa autorizou a súa retirada hai anos, pero o símbolo continúa ali. O Bloque acusa o goberno local de inacción. O BNG insiste na necesidade de recuperar a memoria democrática en Vilagarcía. Esta mañá os nacionalistas levaron a cabo unha acción reivindicativa na cruz falanxista da Igrexa de Santa Eulalia, un dos símbolos da ditadura que aínda quedan na cidade. Reivindicamos e pedimos unha vez máis que se retiren toda a simboloxía fascista das rúas e das fachadas dos edificios. No Bloque culpan o goberno local de que este símbolo franquista aínda siga en pé. Lembran que dende 2004 hai un acordo no que a Igrexa dá o seu visto bo para a súa retirada. O goberno municipal ten a súa responsabilidade. Ti como primeira instancia tes o deber de retomar a normalidade democrática do teu concello, ben sexa das rúas ou ben sexa das fachadas. Se é competencia legalmente ou non, xa llo dirán, pero a responsabilidade en primeira instancia é do goberno municipal, e eu creo que os gobernos municipais claro que poden facer moito, non? Indican que máis alá desta cruz en Vilagarcía aínda quedan outros elementos falanxistas que tamén hai que eliminar, incluídos varios nomes de rúas. Levamos tamén facendo moitos actos reivindicativos a ese respecto. Recordemos que, se mal non recordo, hai un ano polo 25 de novembro pedíamos a retirada de General Yagüe, poñer un nome de muller, porque outra das cuestións que levamos traballando anos e que dentro do Concello se deixaron partidas no seu día que quedaron esquecidas. Hai unha comisión que hai xa prácticamente 2 anos, se mal non recordo, que non se convoca. O BNG levará unha iniciativa ao vindeiro pleno e tamén vai contactar cos distintos colectivos sociais e culturais da cidade co obxectivo de recoller apoios individuais ou de colectivos a prol da retirada dos vestixios do franquismo. Saiban tamén que a Xunta anuncia a instalación do paso de peóns con semáforo na Estrada de Sobrán, tamén en Vilagarcía. A medida demandada dende hai tempo polos veciños non acaba de convencelos. Creen que é un parche que non soluciona os problemas de mobilidade na zona. Se todo vai segundo o previsto, nos vindeiros meses os veciños de Sobrán e Sobradelo en Vilagarcía disporán aquí dun paso de peóns regulado por semáforos. Hoxe mesmo os técnicos da Xunta do Concello revisaban in situ a súa instalación. A medida, malia que demandada polos residentes da zona, non acaba de convencer os colectivos veciñais. Creen que se trata dun parche que non dá resposta aos problemas de mobilidade que hai neste punto. Nos entendemos que aquel cruce é un cruce peligroso,
é un cruce que necesita unha regulación semafórica e non pode ser que se gasten 42.000 euros simplemente para un semáforo que é de pulsar e que pase un peatón. Efectivamente, é necesario ese funcionamento, pero nós o que lle planteamos que aquel cruce necesita moitísimo máis actuacións que non solamente esta, non? Din estar molestos coa actitude do goberno local por non ter creado unha mesa de traballo cos técnicos da Xunta para escoitar as súas demandas. Con todo, aínda non dan a batalla por perdida. Nós vamos a facer algunhas gestións con algún grupo político que ten competencias na Xunta de Galicia para que nos chame aos veciños de Sorradelo para saber como vai a ser isto e se estamos a tempo de poder modificar o funcionamento dese semáforo, non? Ademais, denuncian que o Executivo local está pasando por alto un acordo plenario unánime do mes de outubro no que se recollía a implantación de medidas de seguridade na parroquia de Sobradelo, unha demanda centrada na instalación de sinais de tráfico. Estamos falando de direccións prohibidas, estamos falando de camiños sin salida, señalizacións básicas que non debían de, a estas alturas, despois de 4 meses de estar aprobado en pleno municipal, estamos pendientes de todo isto. E me remito aos últimos atestados que levantou a Policía Local de accidentes graves con consecuencias de traslado dos propietarios dos vehículos ao centro hospitalario. Quer dicir, estamos sumamente cabreados nesta actitud. A instalación do novo paso de peóns con semáforo inclúe a ampliación de beirarrúas na zona e a supresión de varias prazas de estacionamento para aumentar a visibilidade. A actuación está valorada nuns 42.000 euros. En Boiro xa están en marcha as obras de mellora das beirarrúas na zona de Espiñeira. Con esta actuación o que se pretende é a mellora da seguridade tanto de condutores e viandantes, así como tamén a mellora da accesibilidade, unha obra que se executa con fondos propios e persoal municipal. Con esta actuación que ven de iniciarse, o Concello busca solucionar unhas deficiencias existentes na zona de Espiñeira, nos accesos ao instituto ali existente. A mellora e acondicionamento deste tramo de beirarrúas é unha bella demanda veciñal, por ser o camiño que fan moitos estudantes para desplazarse andando ata o centro educativo. Esta actuación completarase nun futuro inmediato coa actuación de mellora da seguridade viaria no acceso ao instituto, que o Concello vai levar a cabo con cargo ao Postplus 2021 da Deputación da Coruña. Entre outros aspectos, esta obra contempla a realización de beirarrúas accesibles, pasos de peóns elevados con bandas redutoras de velocidade e a renovación do alumeado público. Tamén se vai a facer unha beirarrúa pegado ao centro de xardinería e se vai a limitar a velocidade tamén a 30, con bandas redutoras. A Consellería do Mar contrata as obras de dragaxe no Porto Noiés de Testal. A actuación cun investimento duns 355.000 euros prevé a extracción duns 1.500 metros cúbicos de áridos nunha zona próxima á rampa ali existente cara á zona norte ata cadar a cota de -2 en baixamar. A realización desta dragaxe responde a unha bella demanda da confraría noiesa coa finalidade de recuperar o calado necesario para a normal operatividade do peirao, así como o acceso, amarre e fondeo da frota en condicións de seguridade. O prazo de execución das obras dende o seu inicio será de 4 meses. E marchamos agora ao Concello de Cambados. Ali o Partido Popular critica a primeira proposta do Goberno local dos orzamentos municipais deste ano. Dende a formación lamentan que o bipartito non incluíse ningunha das súas suxestións. Os populares amósanse a favor das axudas á hostalaría e tamén ao comercio, pero piden máis investimentos en servizos sociais e en obras nas parroquias. O Goberno de Cambados comezou as negociacións coa oposición para poder aprobar os orzamentos do 2021. Dende o Concello, reunínonse no día de hoxe co Partido Popular para trasladarlle a primeira versión dos presupostos. Unha proposta que non convenceu a formación popular. Segundo sinalaron, carece de concreción e non inclúe ningunha das súas suxestións. A primeira reclamación do equipo de Luís Aragunde é un maior investimento en obras nas parroquias. Nos presentamos unha serie de obras que hai que facer nas parroquias e en principio non se nos concreta si se van a facer ou non se van a facer. Para nós non podemos aprobar un orzamento do ano 21 sin saber exactamente onde se van a investir os cartos e que obra se vai facer en cada parroquia, porque polo que vemos parece ser que non vai haber ningunha ou moi poucas obras nas parroquias. Os populares tamén demandan máis investimentos en servizos sociais. Nos non compartimos esta maneira de traballar, que un auxiliar administrativo de obras este axudando
de minuto en minuto, algúns minutos, en servizos sociales. Se hai que ampliar a partida, hai que ampliála, nós amosamos o noso apoio e o que non se pode estar un concello como de Cambados traballando dese xeito. Eu creo que cando chega aquí un veciño e pregunta polo auxiliar administrativo de obras para presentar calquer documento e lle din que está atendendo os servizos sociales, se lle chamamos xa ven ahora para aquí, eu creo que eso non é a maneira de traballar e de xestionar un concello, non? Dende o Partido Popular si se mostran a favor das axudas ao comercio e a hostelería e apoiarán calquera medida que camiñe nesa dirección. Apoiamos e dixemos que apoiaríamos todas as iniciativas que teñan para axudar ao comercio e a hostelería. Nós aí non vamos a poñer ningún veto, todo o contrario. Xa nos ofrecemos e dixemos que apoiaríamos todo tipo de subvencións e axudas que se queira facer, que hai que facer, ademais, a hostelería e ao comercio de Cambados. Outra das críticas da formación de Aragunde é a proposta do bipartito dunha partida para aumentar as liberacións de 3 concelleiros. Unha proposta que os populares xa anunciaron que non van a apoiar. As reunións entre os partidos continuarán nas vindeiras semanas. E Cambados pode levará dúas mocións ao vindeiro pleno para instar ao Goberno Central a que rebaixe a factura da luz. A formación reclama que se baixe o IBE ata os niveis de outros países da Unión Europea. Dende o partido sinalan que están dando resposta a unha reclamación das familias e dos negocios da localidade. Coincide nun período de alta demanda enerxética, coincide tamén nun período nas que as familias estamos agotadas económicamente, fiscalmente, e este é un cóctel demoledor, non, para as economías familiares, e dentro dos poderes públicos hai que intentar traballar e adaptar, aplicar reformas que permitan abaratar o recibo. A primeira das mocións que presenta Cambados Pode vai destinada a que o Goberno rebaixe os custos fixos da factura da luz. Dende a formación queren instar ao Goberno Central a que baixe o IBE en 3 puntos para igualalo co resto de países da Unión Europea. A segunda das mocións, tamén dirixida ao Goberno Central, ten como obxectivo garantir o acceso universal ao servizo eléctrico. O equipo de José Ramón Abal sinala que a consecuencia da pandemia moitas persoas están quedando sen traballo, poñendo en risco o seu acceso a un ben fundamental. En caso de que as mocións sexan aprobadas, o Goberno de Cambados deberá transmitirllas ao Goberno Central. Dende Cambados Pode agardan que moitos máis concellos se sumen a esta proposta e que PSOE e Unidas Podemos cumpran co seu acordo e baixen a tarifa da luz. Indignación en Poio por un novo caso de maltrato animal. Unha voluntaria da Canceira Municipal localizou onte pola tarde unha gata abandonada ao lado dun contedor do lixo no lugar de Boavista, na parroquia de San Xoán. O animal estaba nunha caixa precintada e en da que ten marca de colar non está identificada co chip. Os feitos xa foron denunciados ante a policía local que investiga o caso xunto á Concellería de Medio Ambiente do Concello de Poio. Tanto o goberno local como os corpos de seguridade lembran que o abandono está tipificado no Código Penal como delito e penado con importantes sancións. Por iso fan un chamamento á ciudadanía para que contacten coas autoridades se coñecen situacións semellantes. Vergoñento, dende logo. Bueno, imos con máis asuntos. Ribeira ven de deseñar un ambicioso proxecto denominado Ribeira Destino Litoral Sostible Porto de Ribeira, o Porto de Baixura líder de Europa. A través del pretenden a dinamización das actividades que forman parte da cadea vinculada ao sector do mar nesa localidade, co que aspira a obter axudas europeas e que está presupostado en preto de 200.000 euros. Trátase dun plan estratégico transversal que pretende poñer en valor un porto que, polo seu volume de traballo, está considerado como un dos máis importantes de Europa. A intención do Concello pasa por establecer unha estrategia turística integrada e desestacionalizada, aproveitando os fondos europeos xestionados polo Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro Ría da Arousa. A solicitude xa foi presentada oficialmente e o Executivo local confía en que resulte aprobada. Boiro presentou a súa programación de cara á conmemoración o vindeiro luns do Día Internacional da Muller. As actividades organizadas irán destinadas á poboación en xeral, pero tamén haberá unha programación específica para os centros educativos do municipio. Varias son as actividades deseñadas dende o Concello para conmemorar o 8M, o Día da Muller Traballadora. Unha delas será a inauguración ese mesmo día, ás 12, na propia Casa Consistorial, dunha exposición titulada Muller, Tradición e Baile en Boiro. Trátase dunha mostra sobre a figura da muller no baile tradicional, con fotos das distintas asociacións do municipio. Xunto coa inauguración desta mostra, ás 12 da mañán, aquí na Casa Consistorial,
vais a proceder tamén á lectura dun manifesto que van a ler membros destas asociacións, mulleres que pertenecen a estes diferentes grupos. Tamén se estreará unha mostra sobre a muller represaliada, titulada Senlleiras, realizada pola entidade Unión de Muchachas, que poderá visitarse durante todo este mes de marzo no Centro Social de Boiro. Para ese día, os departamentos de Educación e Cultura prepararon tamén un espectáculo destinado aos centros educativos do municipio. Trátase de Historias do Cinema, de Raquel Queizás. Durante todo este mes impartiránse tamén nos colexios un conto sobre igualdade que leva por título Daniela a Pirata. E levarase a cabo de maneira conxunta un proxecto titulado As mulleres da nosa vida, que vai consistir nunha exposición fotográfica que farán os centros educativos e coa que se pretende render homenaxe ás mulleres importantes do alumnado que participa. Decir que os centros educativos tamén van a facer unha exposición na Casa da Cultura que se titula As mulleres da nosa vida, que vai a consistir nunha exposición fotográfica que fan os propios nenos dos centros e que pretende homenaxear as mulleres importantes do alumnado que participa. As actividades nos centros educativos terán continuidade tamén con charlas de promoción da igualdade para alumnado de primaria sobre a invisibilidade da muller nos libros de texto e as mulleres na arte, que serán impartidas dende o Centro de Información á Muller. Van a versar sobre dúas temáticas. Unha, a presencia ou a ausencia da muller, ou, a vinculación da muller e a arte, arte en todas as súas expresións, e tamén a invisibilización da figura da muller nos libros de texto. Máis asuntos. Noia Histórica presenta a campaña Vai Vai Rebaixas. A iniciativa comercial organizada por primeira vez ven a sustituir a Feira do Comercio que se organizaba habitualmente por estas datas. Vaise desenvolver do venres ao domingo e nela van participar preto dunha trintena de establecementos comerciais. As restriccións a consecuencia da crise sanitaria da COVID obrigaron a patronal noiesa a non seguir celebrando a tradicional Feira do Comercio, unha iniciativa comercial que tradicionalmente tiña lugar por estas datas, como remate a rebaixas, e que se desenvolvía no pabillón municipal. No seu lugar decidiron organizar a campaña Vai Vai Rebaixas. Para presentarvos unha nova campaña que nunca fixemos e un pouco, para incentivar as ventas nesta etapa difícil que estamos vivindo e un pouco en sustitución da Feira do Comercio que se ven facendo desde aproximadamente fai uns 15 anos e que ora, polas circunstancias, é moi complicado de levar a cabo. Na campaña tomarán parte preto de 30 comercios que representan a diferentes sectores. Nos seus establecementos ofrecerán aos clientes descontos especiais, en moitos casos por riba do 50%. É como un final de rebaixas, pero con un aliciente importante, que é que todos os produtos teñen un 50% de desconto como mínimo. Excepto, hai unhas tendas de complementos e de bicicletas e demais que, pola súa característica do seu negocio, son unhas ofertas especiales, probablemente non se axusten exactamente a eses descontos. As outras 26, que son en total 26 tendas hasta aquí están representadas tendas de moda, complementos, lencerías, deporte. A campaña iniciarase xa mañá venres e terá continuidade tamén o sábado durante todo o día e o domingo pola mañá. O Concello de Vilanova doará a Cáritas os produtos e alimentos que empregue o Obradoiro de Hostalaría Mar de Santiago nas súas prácticas. Así acordaron esta mañá as dúas partes coa asinatura dun convenio. Deste xeito, o goberno vilanovés evita que se estraguen os produtos que empregan para a formación e as prácticas dos 16 alumnos que están a participar neste obradoiro. Pola súa banda, Cáritas repartirá estes alimentos entre os seus usuarios, todos persoas en situación de vulnerabilidade. Volve a Pontevedra o Ben Veñas Maio, programa que busca fomentar o uso da lingua galega entre o alumnado da ESO, bacharelato e formación profesional. Nesta edición vai haber e entre todos eles vanse repartir uns 3.000 euros. Os obxectivos fundamentalmente están centrados no fomento, no incremento do idioma galego entre a xente máis moza, entre os estudantes e entre as estudantes destes centros de ensino. E, ademais, durante todos estes anos, buscamos xerar un espazo no que a expresión artística en galego
sexa maior e tamén onde poder dar cabida a estas novas, a estes novos creadores en lingua galega, que ademais pois son tamén novos e novas polas idades das que estamos a falar. Os IES e CIF do Concello de Pontevedra pois sería quen se dirixe ao alumnado deses centros estes certames para que participen. Nalgún deles temos dúas categorías, categoría A e B, a categoría ata 14 anos e a B de 15 anos en diante, no caso da banda deseñada, da poesía e da narración curta, e os outros tres certames pois terían unha categoría única nese caso, como pode ser fotografía, o de videoclips ou curtametraxes. Por culpa da Covid este ano non haberá nin certame musical nin a semana de teatro, iso sí, mantéñense os certames de videoclips, curtametraxes, fotografía, banda deseñada, narración curta e poesía. En case todos os casos repartiránse 150 euros un lote de libros aos gañadores e 100 euros e outro lote de libros os que queden en segunda posición. A excepción é o certame de videoclips musicais, que contempla un primeiro premio de 450 euros, un segundo de 300 e un terceiro de 150. Todos os que queiran participar nesta edición poderán facelo ata o 23 de abril. E o Departamento de Cultura de Noia retoma esta vindeira fin de semana a súa programación cultural. Durante este mes de marzo ofertará varias actividades. A primeira delas terá lugar xa este mesmo domingo coa proxección da película A sombra da lei. Será ás 7 da tarde no Teatro Coliseo Noela, dentro do programa Rede Cultural da Deputación da Coruña. Seguiránlle o sábado 13 un espectáculo musical infantil titulado Danzamos no verán, de Xoán Curiel, nos locais do Liceo de Noia. O día 20 no Coliseo actuará a compañía Mala Sombra coa representación da obra Bernarda, incluída dentro da programación da Rede Galega de Teatros e Auditorios do Agadic. O cine pechará o día 28 a programación do mes coa película Quen a ferro mata. E para máis información ou a retirada dos tickets, pois os interesados poderán dirixirse vía correo electrónico ao propio Departamento de Cultura, culturaconcellonoia@gmail.com. Rematamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.